iniciado aquí a Celanova, debido a este noso mosteiro, que, como ben dicía un dos profesores, un dos docentes, non se creía a envergadura ali, pero creo que a podestes apreciar todos aquí personalmente, non? Bueno, moitas gracias por estar aquí, por ter a vosa pasión por ir a este, sobre todo ao colexio, para cada un dos alumnos, a vosa pasión por asistir a estos concertos de por o teu empeño, tanto no conservatorio como en Orense, que gracias a ti se empezou a impartir esta especialidade, non? Quero saudar e dar as gracias tamén a Sandra Quintas, directora xefa territorial de Cultura de Orense, que isto dos nomes dos cargos a veces vai difícil,